Berto e María están xa casados e o mesmo camiño levan os nosos seguintes protagonistas. O mesmo porque están xa comprometidos, pero tamén polo orixinal que foi a súa pedida de man. Nada menos que no fondo do mar. Tamara e Adrián, naturais de Narón, levan 3 anos de relación e decidiron casar o 26 de marzo do próximo ano. Xo tiñan programado, pero Adrián quería facer unha pedida de man inesquecible. Afeccionada á pesca submarina, preparou todo coa axuda dunha empresa de mergullo de Cangas para pedirlle matrimonio a Tamara no fondo do mar, en Aldán, e a bofe que a sorprendeu. Desde os 16 anos que fago pesca submarina, entón sempre me gustou poder ir coa miña parella a ver o fondo do mar, e surxiu así a idea. Quería facer algo grande e que o recordase toda a vida. Tivome sempre super enganada porque a verdad é que eu solo iba a ver cabaliños de mar, nada máis. Díxome que isto tocaba o sorteo e eu dixenlle, bueno, pois vamos. O de buceo Rías Baixas me decía, mira o cofre. Claro, eu vi o cofre, pero eu pensei que sería en plan, pois algo que ves aí que poñemos do buceo para que o vexas e tal. E me decía, abre. Eu dixen, sí, moi bonito, tal, e pasaba de largo. E me decía, no, que o abras. Entón xa o abrín. E, bueno, xa vin toda a sorpresa, claro. Tuve que subir para arriba porque, claro, me puxen tan nerviosa que xa non sabía como tía que respirar, como non. Bueno, unha maravilla. No cofre, ademais da petición de matrimonio, Adrián introduciu unhas fotos da parella, as arras e unha réplica do anel. E a emoción saíu a flote. Te quero. Pois claro. Co que non contaban era coa repercusión do vídeo que se fixo viral. Ningún dos dous nos esperábamos isto, eu subín o vídeo ás redes sociais e esa noite tiven que bloquear o teléfono. Non paraban de chegar chamadas, mensaxes de os amigos e de xente que non coñezo a día de hoxe. Todas as miñas amigas e todo, ai, que bonito. A ver, a verdade é que foi precioso. Algo que non se me olvidará na miña vida. E se a pedida deu a volta ao mundo, a boda non será menos. Xa estou nerviosa a ver que preparas, espero que non sea tanto como isto. E algunha sorpresa que outra habrá.